Entón, como Fapacel, vou intentar comentar algúns temas que poden desenvolverse despois no coloquio. Isto hai que encardinar toda a situación que se está a producir e que estamos padecendo nunha dinámica global, ideolóxica e política de toma de decisións. É o caso da LONCE, que, por certo, mañá ás 8 na Deputación, organizada pola Fapacel e a Área de Cultura da Diputación, unha conferencia dunha persoa tremendamente interesante, como é Xurxo Torres. Os que o coñecedes, pois, un bom momento, e os outros que vos pique un pouco a curiosidade de acercarvos a escoitar. Ben, decía que isto hai que encardinar no que é a LONCE e o que é tamén os recortes que se están a levar. Só así algúns datos que fun recollendo. Mira, no orzamento do 2012 había 2.556 millóns. No 2013 pasou a 2012 150 millóns menos, un 6% menos. Isto é un dato real. Se o comparamos con relación ao orzamento do 2009, a reducción é dun 32,7%. A terceira parte. Tendo en conta que aí tamén hai a comunidade educativa, que nós como Fapacel, como AMPAS, estamos falando moito deste concepto que engloba a todos. É dicir, o exemplo temos agora no Instituto das Mercedes, onde todos os colectivos, profesorado, equipo directivo, alumnos, pais, personal non docente, participamos todos nunha comisión que está traballando. Bueno, pues este concepto de comunidade educativa que temos que encardinar tamén nun ensino participativo, que é o contrario do que se vai facer agora, que queren vaciar os consellos escolares, traballar o tema da convivencia e resolución de conflitos, que na regulación actual da Xunta parece que máis que a regulación da convivencia é un código penal para o alumnado, non? En todo caso, pensamos que é fundamental que se recupere, se é que algún día tivo, o prestixio social que ten o profesorado no seu conxunto. E tamén prestixiar socialmente o que é o traballo nas asociacións de pais e nais. É un traballo que ten que estar moito máis valorado socialmente. E a iso temos que contribuir todos os que podemos darlle un pouco de forza a este movimento. A xente cada vez está pedindo máis participación. É dicir, creo que se lle escapou a Luís, nas asambleas de pais do Instituto das Mercedes houbo 148 persoas na primeira asamblea. Son 200 e pico os alumnos que ten o centro. E na última que fixemos, 26 persoas se apuntaron con teléfono e correo electrónico dicindo que querían participar na organización dunha serie de cousas que se están planificando. Isto nos ten que facer pensar que realmente, cando unha cousa a síntese te ves involucrado, pois participas. E o tema do ensino chegalles a todos. E cheganos a todos porque, ademais, hai cuestións que pasan desapercibidas. O tema dos PTs e os ELs para alumnos con necesidades educativas especiais se están reducindo. Se levan reducindo estes últimos 4 anos e se vai seguir reducindo. Co cal, a atención á diversidade, a loita contra o fracaso escolar cada vez vai ser, vai deixar de ser unha loita, asumimos que ten que haber un ensino mercantilista e simplemente concebido como unha carreira de obstáculos para que cheguen os que máis estatus económico e social teñen. Pero, en todo caso, non deixar de ver que o momento é un momento bastante fastidiado. Nosotros, o ano pasado, como Fapacel, tamén estivemos traballando ca xente do rural. Bueno, a verdade é que eu, sobre todo, eran nais, pero xente alucinante, que ten clarísimo, pero precisamente como o teñen claro na Xunta en sentido adverso. É
É dicir, queren destruir o rural. E saben que se non hai ensino, non hai rural. E, polo tanto, aí temos que tamén lembrar esta xente. Hai unha cuestión concreta que queríamos comentar, que é o tema dos comedores, que afecta tamén un pouco a todos os centros, non? A nova regulación que queren levar adiante se pasaría dunha xestión directa a outra onde incluso poden haber entidades privadas sin ánimo de lucro que por adxudicación directa podan, salvándose toda a legislación da administración en canto a pluralidade de ofertas, pois adxudicacións directas. Hai que entender que os comedores é un recurso educativo e que romper esta gratuidade que había dos comedores é un disparo ao que é igualdade e ao que é solidaridade. Evidentemente, nas situacións de crisis, os comedores escolares son cada vez máis importantes. Fago unha reflexión moi rápida o tema dos libros, é dicir, que tamén se conquirira a gratuidade dos libros e iso tamén é unha conquista, porque conquista hai que entendelo, porque era unha reivindicación bella das AMPAs. Incluso hai programas de reutilización, que a mellor habrá que traballalos, e aquí en concreto a AMPA e a dirección deste instituto o curso pasado traballou moi ben, está aquí o seu presidente tamén, traballou moi ben o tema da reutilización dos libros. Unha chamada de atención simplemente é a falacia deste conselleiro de toda a súa xente co tema das ratios. Datos estadísticos descontextualizados. As ratios non valen igual con a gran cidade que para un rural, porque o número de alumnos profesores e o número de alumnos por aula evidentemente non se corresponde. E sacas as medias, son medias falseadas. É simplemente comentarlo. Para rematar, unha reflexión co que é estrictamente Lugo. Vamos a ver, estáse producindo unha reducción de plazas no ensino público, tanto en secundaria como en primaria, cada vez máis. Temos unha zonificación que é o reparto que ten a educación para as zonas e as adscripcións. Aquí combinan o que son os institutos e as adscripcións que teñen os centros de primaria. É un absoluto despropósito. Co que fixeron incluso co Politécnico fai 2 anos foi outro gran despropósito, porque a xente que estaban escritas ao Politécnico de repente non se escriben ao Lucos ou a este, senón se escriben ao San Xillao. Co cal hai un trasvase, unha irracionalidade absoluta. Hai colexios que están escritos ao instituto que casi está máis longe. E o que queren facer as Mercedes é un absoluto despropósito. Pero o problema é que lles igual, porque lles pedimos que nos deran un argumento, un único argumento de peso para a decisión que tomaron, en ninguna. En todo caso, recordarvos que o día 17 temos un peche de toda a comunidade educativa que vai ser precisamente no Instituto das Mercedes. É probable que a comunidade educativa das Mercedes nos pechamos a partir dese día para facer peches rotatorios. Tamén estamos recollendo sinaturas, se algún de vos quere levar, a ver se lle pode dar. E unha cuestión que deixo para debatir entre as vosas intervencións, que é a posibilidade de crear unha coordinadora ou unha plataforma que aglutinara todo o sentir e todas as reivindicacións, porque eso nos faría, desde logo, máis fortes a todos e teríamos máis posibilidades de éxito. Se o Sagrado Corazón, se a Anexa, se as Mercedes van por libre, a eficacia disminúe. Nada máis, graciñas.